Bueno, y hablando de la situación económica del concello, desde formaciones como por ejemplo el Partido Popular se habla de la necesidad urgente, ¿no?, de reducir ya gastos, por ejemplo, en la organización interna del gobierno, ¿no?, por ejemplo en algunos asesores, ¿no?, para mejorar, se dice desde esta formación, la situación económica del concello, ¿no? Bueno, ¿el BNG comparte esta visión o cree que se pueden tomar otras medidas? Bueno, nos felicitamos de que o Partido Popular tamén agora pense o que dice sempre o BNG, non? Cando eles tamén gobernaron. E se é certo que eles non tiveron tantos asesores, tamén a súa práctica de contratación foi igual a que está facendo agora Julio Iglesias, non? E a que está facendo agora Julio Iglesias é a mesma práctica de contratación que fixo Baltar en Ourense, que agora está saindo nos medios porque está sendo investigados por esas prácticas de contratación, non? Pero é que non é que o diga só o BNG, sino que o secretario, tamén que é quen debe velar pola legalidade no Concello de Ares, xa nos seus informes dictamina de disconformidade parte dos contratos que está facendo o goberno de Julio Iglesias. Por dúas situacións. Primeiro, porque non se xustifica a urxencia dos contratos, xa sabemos que non se pode contratar, non? Hai unha norma do Estado que non permite contratar a novo personal nas institucións, pero é que, ademais deso, o que é aínda todavía máis grave é que non se cumplen os requisitos de publicidade, mérito, capacidade. Isto é o que di o secretario no seu informe, non? Entonces, estamos, para saberlo de alguna maneira, estamos ante unha práctica de contratación que é a mesma que facía Baltar en Ourense, é a mesma que fixo Cendán con o Partido Popular cando gobernou, é a mesma que está facendo agora Julio Iglesias. Bueno, y hablando del Partido Popular, hay que analizar también que después de unos meses de esa dimisión del anterior portavoz, de José Manuel Cendán, lógicamente accedía a ese cargo de portavocía otro nuevo concejal. Desde el BNG se había hablado también de que, aparte de esta dimisión, se debían dar más pasos, ¿no?, en ese caso del censo electoral celebrado o elaborado en el año 2003, ¿no? Bueno, ¿qué cree el BNG que ahora se debería hacer en esta situación, una vez que ya ha dimitido el portavoz? Bueno, o que deixa claro a sentenza é que o que pensaba o BNG do ano 2003, que foi a organización que iniciou este proceso, é agora certo, non? O que é triste e lamentable é que logo de 10 anos sai aínda unha sentenza xa definitiva ao respecto do que pasou, non? E o que conleva con eso, non? Eso conleva que, pois sí, foi inhabilitado o anterior alcalde, Cendán, e tamén unha funcionaria, e entonces nós o que decimos é que agora que xa se probou todo isto, agora que en Ares, xa o sabíamos en Ares antes, pero bueno, agora xa está demostrado, todos sabemos que isto non era unha cuestión solo de alcalde e dunha funcionaria, sino que ao redor de todo eso estaba implicado todo o Partido Popular, implicado veciños e veciñas de Ares e tamén algúns traballadores, e nós o que opinamos é que primeiro se deben dar uns pasos a raíz desta sentencia. E cales son eses pasos? Pois, en primeiro lugar, que aquelas persoas que tiveron responsabilidade de goberno con o Partido Popular teñan tamén o seu varapalo, por dicirlo de alguna maneira, político, non? E nosto nos referimos ao concelleiro Luís Cendán, que daquela era portavoz do Partido Popular, e tamén ao que daquela era concelleiro, Juan Odeseselle, concelleiro de urbanismo, que a día de hoxe está contratado como personal de confianza do alcalde Julio Iglesias, da mesma maneira que Luís Cendán está como delegado especial para a redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que é un posto tamén de confianza, o sea, designado directamente pola alcaldía e que lle ven a resolver a papeleta dunha maioría absoluta que teña el no pleno, non? Entón, nós o que decimos é que unha vez que se coñece esta sentenza, hai que facer unha valoración política, e a valoración política é que non poden ter responsabilidade estas dúas persoas neste ámbito que, digo, designado directamente polo alcalde. Da mesma maneira que hai que tamén mandarlle
unha petición ao Estado español para que non se volva a repetir isto, e é que logo de 10 anos non pode haber unha sentenza destas características. A xustiza, para que a democracia teña credibilidade, a xustiza ten que ser rápida e rotunda, e desde logo neste caso non foi rápida e rotunda, e é o que nos pedimos naquela moción que presentamos e que o alcalde Julio Iglesias non quiso poñer no orde do día. Y efectivamente son 10 años después de esa situación, después de que en 2003 pues, se detectase esa manipulación del censo. Reclamáis, por tanto, Emilio, desde el BNG, mucha mayor celeridad, ¿no?, a la justicia, al ámbito de la justicia, ¿no? Sí, porque é a única maneira de que a democracia teña credibilidade. Se hai unha irregularidade e actúa a xustiza, ten que ser rápida e contundente, sobre todo nestes casos. Bueno, hablamos de otro asunto que también teníamos conocimiento en los últimos días. Me voy a referir a la Diputación, ¿no?, y a diferentes ayudas que da a los concellos. En este caso me tengo que referir a una ayuda, a una aportación que viene recibiendo de forma tradicional la Asociación de Alfombras Florales de Ares. Parece ser, según el gobierno local, que se recorta por debajo de la mitad esa aportación, ¿no?, en este año 2013, ¿no? Sí, bueno, houve un recorte generalizado no que son as asociacións, o movimento todo asociativo, nas partidas da Deputación, e as alfombras florais pois foron tamén unha das afectadas, non? Entón, nós o que decimos é que hai que, desde logo, unha festa de interés turístico galego, como está declarada as alfombras florais dende hai uns anos, debe ter unha aportación por parte das institucións, tanto provincial como local, maior, para darlle máis importancia a esta festa e que sexa de verdad a festa importante anual de Ares. Bueno, hablamos ahora de asuntos comarcales, Emilio, que también afectan en parte al Concello de Ares, ¿no? Primero me voy a referir a una noticia pues, que todavía colea, ¿no?, esa decisión desde Navantia de no construirse el dique flotante en los astilleros de la Ría, ¿no?, después de haberse celebrado hasta 4 comisiones, ¿no?, para analizar si era viable ese dique pues, en diferentes ámbitos, en el económico, en el técnico y en el financiero. Bueno, ha sido un final que lógicamente a los comités de empresa pues, no ha gustado, así como a otros colectivos. No sé si desde el BNG de Ares se esperaba este final, o cómo se ha visto la situación, ¿no? Bueno, a situación é esperpéntica, non? Unha vez máis nos están mareando, aínda onte Montoro saía facendo unhas declaracións no Parlamento Español dicindo que o dique pois, que aínda non decía que non, non? Entonces, nós o que estamos xa un pouco fartos na comarca é de todo este tipo de artificios que nos están a facer por parte do goberno, non? Por un lado está a SEPI, por outro lado está o goberno español, e entonces eles deben de pensar que nós non os escoitamos a todos, non? Nós escoitamos a todos e sabemos das súas contradicións, non? Nós o que decimos é que o naval en Ferrol ten que ter carga de traballo e ten que ter o dique. E entonces nós a iso non nos desmonta ninguén, porque nós sabemos que a única maneira de que despegue a comarca é dándolle importancia ao naval e poñelo onde tiña que estar. O naval non é unha cuestión que nos o inventáramos, ten unha larguísima tradición, non é de uns anos para aquí, é unha tradición toda que foi formando traballadores e foi creando ao redor del toda unha empresa auxiliar que é a que surte na principal, na Navantia, non? Ao redor de todo isto hai centos e centos de traballadores, que traballan neso, que se cae o naval, cae totalmente a produción e caen os empregos na comarca de Ferrolterra e tras deso cae o comercio, como xa o estamos a ver agora. Bueno, seguimos hablando de Ferrolterra y de esa visita de esta semana de los eurodiputados para comprobar el estado de contaminación de la ría, después de hasta 11, si no me equivoco, 11 demandas, ¿no?, de diferentes colectivos, de cofradías, de mariscadores y eso, colectivos sociales y vecinales, ¿no?, que habían denunciado el estado de las aguas. Y se afirma, se confirmaba que este año podría entrar en funcionamiento la EDAR, la Depuradora Sur, que está ubicada en el municipio de Ares. Bueno, ¿cómo se valora de entrada, ¿no?, esta visita de los eurodiputados? Bueno, nos a valoramos positivamente. Nos tamén dicimos que é un pouco tarde. Xa tiñan que ter vido moito antes, porque hai moitos anos que vimos denunciando a situación das nosas rías, non? A nosas rías que é unha riqueza
no sector marisqueiro e que tamén as cofradías pois, viñan reclamando de alguna maneira que hai que mirar pola situación da ría. Non? Nos valoramos positivamente isto, tamén temos que decir que, según temos entendido, a estación depuradora que se está a construir en o Concello de Ares, pois é a que leva os plazos mellor, máis avanzados con respecto da de Ferrol, non? Entonces sabemos que eso pois é unha estación depuradora da que vai depender o Concello de Ares, Fene e Mugardos. Hai xa unha comisión e pois, o único que esperamos é que se poida poñer en funcionamento e esperamos tamén que sexa un funcionamento bon e que palíe de alguna maneira pois, todos estes problemas que temos. Pues esperemos que así sea. Emilio Mesías, portavoz del BNG de Ares, ha sido un placer tenerte aquí nuevamente esta tarde y bueno, hasta una próxima ocasión. Gracias por haber venido. Muchas gracias a vos, hasta otra. Y a ustedes también, gracias por su atención. Nosotros ya saben que seguiremos analizando aquí con nuestros invitados la actualidad de Ferrol y su comarca, y también saben, y si no se lo recuerdo, que este programa además de TDT lo pueden ver en la web, en tvferrol.es, dentro del espacio Televisión a la Carta, en el momento que ustedes quieran. Nada más por nuestra parte, muy buenas tardes, hasta el próximo día.